Montes, que é o irmán. Dicía eu, para o Pontevedra depende de si mesmo, o Coruxo de outros resultados, ten o complicado, e que dicir do Racing de Ferrol, despois desta derrota, e ademais recibe o Rayo Majadahonda que se vai xogar o título. Ben, é certo que aínda ten posibilidades. Sí, sí, no, está claro. Teñen que fallar 2 equipos, el ten que gañar, pero a realidade é que diante do Real Madrid Castela perdeu unha gran oportunidade nun partido que foi de ida e volta, 2 equipos, non sei se dicir ultraofensivos, que para diante son do mellor da categoría, pero para atrás demostraron certa febleza. Que é difícil xogar contra o Real Madrid, porque gañan espacios ás espaldas e non che encaran e son moi descarados, e logo parecía que o Racing de Ferrol podía resolver todo nada máis que a balón parado, non? Claro, non, eu creo que a semana pasada tiveron unha oportunidade de ouro, non? Cando ganaban 2-0 ese partido co Valladolid. Esa foi a chave. E aí, bueno, creo que máis gestionado parte dos cambios e dese tipo de cousas, pois o abocaron agora a xogarse algo que o tiña moito máis doado pois a semana pasada, non? Aí vimos o 2-0 foi un exemplo da segunda metade, que foi o Racing dominio, o Racing dispuxo de algunha ocasión, hai que recoñecelo, como esa de Pablo Rey ou esta de Álvaro Rey, que foi clamorosa, pero o Real Madrid, cando te vas arriba e o Real Madrid pode correr con espazos, pois é un equipo letal. Probablemente o mellor da categoría, é capaz de fiar xogadas como esta, que acaban no terceiro gol de Fidalgo. 3-0, desgraciadamente, o galego que peor o ten é o Racing de Ferrol.